search for you all over the town. I got a dark obsession for you. Look at me, I know it's true. I got a hurt for you. That's what I'll do. I got a dark obsession for you. Dark obsession for you. Got a dark obsession for you. Can you see? You know I do. Just look at me, I can't keep it back. Hey baby, I'm under attack. I got a dark obsession for you. Look at me, you know it's true. I got a hurt for you. That's what I'll do. I got a dark obsession for you. Dark obsession for you. Dark obsession stealing me. Only you can set me free. Can't you see you're nearly dying? You gotta run. Dark obsession for you. Watch out.
obsession for you. Well, I've got a dark obsession for you. See me, you know I do. I can't hold it in, I can't hold it down. Gotta search for you all over the town. I got a dark obsession for you. Baby, you know it's true. I got a hurt for you. That's what I'll do. I got a dark obsession for you. Dark obsession for you. A dark obsession for you. Dark obsession for you. Dark obsession for you. Dark obsession for you. Salgo siempre al discobar buscando una mamá. Solo pienso en procrear, el látex huele mal. No, yo no uso condón, yo no uso condón, yo no uso condón, yo no uso condón. Siempre puedes abortar, pero es pasarlo mal. Los niños te encantarán, nenas de papá. A mi lado se entrenará, me enseñaré a fumar, se hará grande, me pegará, la vida es genial. No, yo no uso condón, yo no uso condón, yo no uso condón, yo no uso condón. Se marchó la chica que encontré.
fue tiempo. máis recónditos que te podes imaginar, pola costa, o pobo máis perdido, te encontras grupos xa non de rock, senón de metal extremo na costa, é un hervideiro, non sei por que extraño motivo, lles encanta, pero podes ir aí a unha aldea perdida no medio do monte e encontrarte allí a 4 tipos que fa un metal extremo que tocan a Dios. Sí, tamén. As nosas músicas non falan de, digamos, de historias, nin de lugares, nin falan de persoas, de sentimentos, de... Bueno, o primeiro disco, por exemplo, de Ciudadano Cero, fala dun proceso de aprendizaxe dunha persoa que empeza a darse conta do mundo que lle rodea, do que é, empeza a decir o que lle gusta, o que non lle gusta, o que lle gustaría cambiar, bueno, é no que nos inspiramos en realidade nas persoas. Xa demostra o que o noso estilo, bases moi fanqueiras, baixos moi slapeiros aí con moito groove, unhas baterías mogollón de sólidas e consistentes. Despois, bueno, é un disco que a calquer oído que o poña a primeira, pois eu creo que lle entra. Pero ahora quizáis, pois, claro, cada paso que das vas aprendendo máis, é dicir, quizáis deixa de ser unha música moi pechada no rock para abrirse un pouco máis a outros estilos e moito máis palpable eso. Pois a experiencia, a verdade, que foi moi boa, ademais, sobre todo, se o ganas, genial. Si, sempre boa, se gañas, estupenda, se perdes, se non é tan boa, pero bueno. Pero aparte é unha oportunidade increíble para todos os grupos que estamos neste nivel, vamos. Sobre todo para ter a oportunidade de, por unha parte, darte a coñecer,
e por outra, pois, obter algo de beneficio co que poder seguir adiante, gravar o disco ou facer algo de promoción. Tamén sacamos camisetas, pudemos permitir algún viaxe, algunha cousa para seguir subsanando os gastos, que ao fin e ao cabo é o que producen estas cousas, gastos. Bueno, eso si o falamos. Principalmente que nos convenza a todos. Eso vai ser o complicado. Despois pero que bueno, le presente quizáis que sexa a cabeza de Turco do que se está a facer agora no grupo, non? Que represente o disco, un pouco. Pero creo que o máis importante é iso, que funcione para o directo, que lle guste a xente, que chegue, que teña un poquinho de todos esos ingredientes dos que falamos. Hai que gravar o disco, hai que promocionar, hai que facer videoclips, esas cousas son indispensables, pero bueno, sempre son unha experiencia tamén, se o faz de forma divertida, é unha cousa máis que has vivido, así que... Bueno, a verdade é que polo de ahora temos unha versión que de feito a xente a pide, e é bastante singular, e quizáis como ten unhas letras divertidas e tal, e ademais é o teu idioma, identificaste xa con el e... Sí, a versión é a de Killing in the Name de Rage Against, a pasamos ao galego e a xente gustalle moito o tema. E o tema do inglés, polo que falábamos antes, o grupo de instituto empezamos, nos mamamos moita música dos 80, rock dos 80, e a música que escoitábamos era en inglés, os nosos ídolos eran en inglés, Metallica, Iron Maiden, calquer rapaz de 15-16 anos que o que escoitaba daquela eran os seus grupos, co cal ti cando montas o grupo queres imitar o tal. Logo chega o momento de madurez, digamos, do que te mira no espello e dis, quero ter a miña propia personalidade, tanto musical como de persoa, non? Entón é cando decimos dar o paso de castelán, polo feito de, bueno, de abrir un pouco máis o mercado. Tiñamos o medo de que en galego nos cerrásemos o mercado, polo menos por o estilo de música que faríamos. Se fixéramos, como decía Pablo, rock bravú, outro estilo que pegara máis aquí, creo que cada cosa vai asociada ao idioma. Gravar o novo disco, o segundo disco, intentar xa que o saque algunha discográfica ou que lle interese. Por eso o primeiro quizáis decimos un pouco de autoeditalo. Primeiro para ter a experiencia de gravar o disco como nos queremos, o que queremos facer. Tamén era un traballo moi antigo, dos últimos 12 anos, un traballo noso que queríamos facelo a nosa maneira. Unha vez que temos a carta de presentación e algúns premios acadados e tal, que algunha discográfica se intente apostar polo grupo, cosa harto complicada porque é un maior problema neste negocio que alguén aposte por ti. E logo pois sair un poquinho fora, así, a Madrid ou Barcelona, ou recorrer un pouco a península para intentar darte a coñecer e polo menos disfrutar de novas experiencias en realidade. Un saúdo de Pablo e Fernando de Codening para V-Clips.
habrá contado que a veces vivo inundado en decisiones tan vivas que beben del vervenir? Si a veces me disconformo y parezco vuestro invitado, nadie os habrá contado nada bueno de mí. Ya los que creen que naufragar, cosa de 4 días, ya los que beben por olvidar, ya los que buscan compañía, ya los que saben sin pensar, ya los que se van a dormir sin pedir perdón, les daría el corazón. Nadie te habrá contado que a veces vivo inundado en decisiones tan vivas que beben del vervenir. Si a veces me disconformo y parezco vuestro invitado. Pushes against me to go on. Loud sun, no, I'm here. En apenas media hora el fuego lo redujo a poco más de la mitad. Todo empieza a enrojecer. Tiembla solo con mirarlo, ya no sabes lo que es, ni cómo llamarlo. ¿Quién puede decir que no? Es fácil pedir perdón. Tan solo esperar que el tiempo se pare, que la luna estalle sobre el mar, jugando a querer volver a empezar. Parece ridículo